Por todo son 15 motores para a Semana Santa. A Confraría da Paixón do Noso Señor prepara uns días cargados de actividades litúrxicas coa relixión como principal protagonista. Por todo son últimos preparativos para unha Semana Santa á volta da esquina. José Ortoño, o párroco de Noia e o arcipreste de Posmarcos, foi o encargado de ler o pregón durante a presentación desta programación. Unha programación na que abundan as actividades litúrxicas que un ano máis vestirán de solemnidade as rúas sonenses. O escollido este ano non é unha persona ao azar. Ben valorado na comunidade eclesiástica, os seus compañeros definen a Ortoño como un home de conciliación. Un home conciliador. Entonces que este ano nos pregone a Semana Santa, a igual nos axuda a conciliar, verdad? E sobre todo a conciliar esa armonía, o que significa a fe, a vivencia da fe, e sobre todo esa armonía que se ten que dar entre a nosa mente e o noso corazón. A devoción popular e a fe son para José Ortoño o motor principal da Semana Santa. A expresividade da Semana Santa non deixa de sorprendernos, destacando sempre a valiosa e necesaria devoción popular. Sin a devoción popular non habría Semana Santa. É dicir, os exercicios de piedade, como son o Vía Crucis, as maravillosas procesións piadosas, os pregóns de Semana Santa, por iso estamos aquí reunidos. A programación comezará o venres 11 de abril cunha misa solemne na honra á Virxe das Dores en memora dos confrades falecidos. Será ás 8 da tarde na igrexa parroquial. O domingo de Ramos, nunha cerimonia chea de simbolismo, bendiránse as palmas e ramos na Praza de España ás 11 da mañá. A continuación, seguirá coa antes da celebración da misa. Martes Santo, co Vía Crucis, lembraremos a misericordia polas rúas da vila. Miserere mei Deus, secundum magnam misericordiam tuam. Ten piedade de min, Deus, segundo a túa misericordia. Así comeza o Salmo 50 e así rezaba o rei David, pedindo a Dios clemencia polos seus pecados. Xoves Santo tamén lembraremos a humildade, co Fillo de Deus arrodillado ante os discípulos, lavándolles os pés. Veremos saír despois ao venerado paso do Ece Homo, dende a igrexa ata a súa capela, a que aquí estamos, da Atalaya, enchendo de devoción as rúas o Xoves Santo sonense. A misa da Dolorosa, fixada para o venres ás 8 da tarde, non incluirá procesión. A explicación de unha irmán maior da Cofradía de la Pasión de Nuestro Señor, que lamentou a falta de persoas para facer desfilar as figuras religiosas. Esta Capilla da Misericordia alberga todas as imaxes das estacións de penitencia de Porto do Son e, a pesar do traballo, esforzo e ás veces sinsabores, o noso compromiso debe ser que continúe en anos vindeiros nas futuras xeracións. Tarea que nestos tempos está sendo ardua e complicada. No acto de presentación tamén interviu a tenente de alcalde sonense, que salientou a importancia da Semana Santa na vila, ao tempo que animou os veciños a saír á rúa durante as festividades religiosas. Ao longo dos anos é un exemplo para todos e todas nós. A devoción con que mantedes viva esta tradición é todo un exemplo e un orgullo para Porto do Son. E, por suposto, quero estender os meus agradecementos a todas as persoas que forman parte da Cofradía da Pasión, a cada un dos colaboradores e a todas as persoas que, con esforzo e devoción, portan as imaxes nas procesións.